En cada un dos países participantes configúrase un equipo dinámico de traballo que vai dar continuidade ao proxecto. En Galicia, dende o Centro Autonómico de Formación e Innovación de Santiago de Compostela, fórmase un agrupamento de asesores e asesoras de diferentes departamentos relacionados directamente coa temática. Innovación e internacionalización, atención a centros, educación digital e aula nova aportan o equipo humano e a experiencia en proxectos europeos para ir modelando e dando forma aos cinco grandes outputs. A creación de un marco metodolóxico para as formacións de aula innovadoras en forma de guía. Unha guía de formación para formadores do profesorado. Unha ferramenta de avaliación da formación. Unha serie de actividades de aprendizaxe baseadas en escenarios e unha plataforma de formación en liña en Moodle con 5 módulos e unha duración estimada de 30 horas. Esta última trátase dunha formación en cascada que se realizará en dúas quendas, sendo a primeira para formadores do profesorado e a segunda e terceira para docentes. O obxectivo final é achegar formación a un total de 1.750 docentes europeos, dos cales 150 serán seleccionados e formados polo CAFI entre o profesorado galego. Cada socio aporta a súa experiencia en cada un dos produtos que son publicados na web do proxecto para a súa consulta e emprego.